Os concellos da comarca de Galicia amosaron a súa solidariedade con Adamuz. O Goberno Central decretou 3 días de loito oficial por este accidente no que hai polo momento 39 falecidos e máis de 150 feridos. A solidariedade está a chegar dende toda España logo do tráxico accidente ferroviario que se viviu na tarde de onte en Adamuz, Córdoba. O descarrilamento dun tren de alta velocidade deixou alo menos a 39 vítimas mortais e máis de 150 feridos. Esta mañá repetíronse as mostras de solidariedade por todo o termo nacional. En Galicia, o presidente da Xunta, Alfonso Rueda, e membros do Goberno Autonómico participaron no minuto de silencio en Santiago. Estamos consternados todos dende onte, dende que coñecimos a media tarde o accidente se producía en Córdoba e que conforme pasaban as horas íbamos coñecendo datos da enorme gravidade. Neste momento siguen traballando nas vías os servizos de emerxencia, por lo tanto, primeiro, en nome de Galicia e de todos os galegos e galegas, transmitirlle o noso pesar polas vítimas que se coñecen ahora mesmo, alrededor de 40, agardemos que non suba este número, pero por desgracia é posible que aínda aumente, por suposto, os seus familiares, o noso máximo apoio e o pésame por todas as vítimas e desexar que as persoas feridas, moitos agora mesmo, nos hospitais que se poidan recuperar canto antes. Suceso que trouxo de novo a memoria o vivido en xullo do 2013 co accidente ferroviario de Angrois. Naquele momento recibimos a solidaridade e a axuda de moitísimas persoas, sentimos o seu cariño e polo tanto agora queremos facer o mesmo coas persoas afectadas polo accidente de onte. Tempo haberá de saber as causas, pero creo que neste momento, onde aínda se está traballando, sobre todo dende que volveron as horas de luz con especial intensidade toda a noite, por suposto, pero ahora aínda se está traballando nas vías, axudando as vítimas, buscando todavía posibles vítimas. Creo que é o momento de mandar o noso apoio. Concellos como o de Ribeira desenvolveron tamén unha pequena homenaxe, un minuto de silencio diante da Casa Consistorial, no que participaron membros da Corporación Municipal e traballadores. Seguimos desde logo con consternación e con tristura os acontecementos que chegan desde Andalucía, concretamente desde Adamuz, onde nos enterábamos deste accidente ferroviario que de momento lle costou a vida a 39 persoas e agardamos que as cifras non sigan sumando, desde logo que os corpos e forzas de seguridade do Estado poidan realizar o seu traballo coa maior das axilidades, co maior do rigor, porque parece ser que a zona é complicada e que está habendo dificultades para poder acceder todavía a algúns dos vagóns. Así que simplemente pola nosa parte, creo que desde o Concello de Ribeira, con este pequeno xesto, queremos trasladar as nosas condolencias, o noso respeto e o noso agarimo a todos os familiares dos falecidos, a todos os feridos, que ogallá teñan unha pronta recuperación. O presidente do Goberno, Pedro Sánchez, trasladouse esta mañá ata o lugar dos feitos, onde amosou a súa solidariedade ás familias e ás vítimas. Na súa intervención sinalou que se decretarán 3 días de loito oficial. La sociedad española, como todos, nos preguntamos qué ha sucedido, cómo ha sido capaz de ocurrir esta tragedia. Y el tiempo y el trabajo de los técnicos, estoy convencido, nos darán con la respuesta. Y esa es una de las ideas que me gustaría también trasladar a la ciudadanía española, que vamos a dar con la verdad, que vamos a conocer la respuesta y que cuando se conozca esa respuesta del origen, de la causa de esta tragedia, como no puede ser de otra manera, con absoluta transparencia y absoluta claridad, lo pondremos en conocimiento de la opinión pública, de los ciudadanos y ciudadanas a través de los medios de comunicación. Mientras tanto, lo que sí que les puedo garantizar a las víctimas, a sus familiares, es que desde la Administración General del Estado, en coordinación con el resto de instituciones, vamos a estar protegiéndolas, vamos a estar asistiendo. O descarrilamento dun tren de alta velocidade en Adamuz, Córdoba, o domingo pola tarde deixou polo momento 39 vítimas mortais e máis dun centenar de feridos. Nos dous convois accidentados viaxaban preto de 500 persoas, 294 no Irio Málaga-Madrid e 184 no Albia Madrid-Huelva.